A partida grega entre Pea o Casalónica e AEK Atenas foi interrompida neste domingo, 11, após o presidente da Pea o Ca invadir o campo con unha arma. Durante o jogo, Iván Savidis entrou con unha arma en súa cintura para confrontar o árbitro da partida, que anulou o gol de seu lateral nos minutos finais. No momento, a partida estaba empatada en 0-0, os jogadores do Taimaeca resolverán deixar o campo en a o retornarán máis. A partida foi suspensa, e segundo fontes locais o árbitro chegou a reverter súa decisao. Durante a confusao, Savidis tamén pediu para súa equipe deixar o campo, en seguida, ele marchou en direção ao árbitro, mas foi pusado para atrás por guardacostas. A FIFA dice saber do incidente, e condenou ese tipo de comportamento, mas en nota, resaltou que cualquier medida disciplinaria de competencia da Federação Grega. O viceministro grego de Cultura e Esportes, Yorios Vasiliadis, afirmou que o ocorrido precisaba de decisões ousadas. Na maña desta segunda feira, 12, a policía grega emitiu unha ordem de prisão para o Cartola. Savidis, nace una georgia do patrimonio grego e ex-membro do parlamento ruso.